Imos coa información deportiva. Éxito absoluto do torneo de fútbol base do Abanqueiro. O Cacheiras levou a categoría prebenxamín vencendo o Deportivo da Coruña, mentres que Unión levou a de Biberón gañando na final o Valmiñor. Fin de semana de fútbol no Municipal de Vista Alegre de Boiro. Ali celebrouse unha nova edición do xa tradicional torneo da Sociedade Deportiva Abanqueiro, disputándose as categorías prebenxamín e Biberón. Un evento que ateou o Boiro e a comarca de visitantes. Home, sí, vamos a ver, son 32 equipos. Deses 32 equipos casi sempre traen dous pais, pois imagínate a cantidad a 11 xogadores, 12, 13 que ven por equipo, pois claro, botemos a cantidad é moi grande. Entre a nómina de equipos destacados atópanse algunhas das mellores canteiras da comunidade. Valmiñor, Ural ou Deportivo pasaron por Vista Alegre. O torneo sabe máis ou menos aos equipos que veñen toda a vida, como Valmiñor, Ural, Calasanz, Santa Mariña, Ourense, eses equipos casi son fijos. Quizá non cheguemos ao nivel destes equipos. Bastante, bueno, este ano a remesa, por exemplo, a nosa das escolas é algo, non é que sea mala, pero bueno, comparada con estes equipos é un nivel. Hoxe temos ao Depor en prebenxamíns, claro, son rapaces escollidos de outros clubs e aí se traes o mellor que hai. A categoría prebenxamín levouna a Sociedade Deportiva Cacheiras, que na final deu a sorpresa vencendo o Deportivo. En Biberóns foi a Unión de Asados quen levou o torneo impoñéndose ao Valmiñor no partido decisivo. Unha fin de semana onde o protagonismo levaron os máis pequenos. Moi contento pola participación. Nos dous fin de semana rondamos as 4.000 e algo de personas para entrar no torneo. Son 150 equipos que están participando. Darlle as gracias a toda a xente que colabora, que perde o seu tempo para vir aquí os dous fin de semana para montar todo isto, para que estea todo ben organizado. As casas que nos apoian, a Gealsa, o Concello, e todas as publicidades que temos que nos aportan pois moita estabilidade para seguir traballando ca canteira, que temos 400 rapaces. E bueno, o importante é que os rapaces fagan deporte e isto é unha festa para eles.